Hai quen di que todo o que nos acontece está sinalado de antemán, que andamos por camiños mallados. Cada cual vai polo seu, queira que non, como se o levase un anxo ou unha meiga. Eu non creio tal cousa. Un día falei deso con Lelo. Estábamos arrimados á orela da ponte, mirando para o río. Os muxiricos rebulían na tona de auga. E logo as cousas non pasan porque teñen que pasar, díxome. Aledeime de que Lelo cavilase. A xente que non fai traballar o miolo deberíase anagar a ir polo monte en riba de 4 patas. As máis delas podemos gobernalas e acontecerán según nós queiramos, díxenlle. Depende de min, poño por caso, que me chimpe ou non agora mesmo da ponte en baixo. Lelo sorreu dándome a razón. Vin parar a casa do landeiro porque quixen. Certo é que algo empurroume Manolito e a pedra que lle guindei. E meus pais. Pero na derradeira naceu de min a idea de fuxir e trouxeron as miñas pernas. Noutrora daríame vergoña andar a servir. Hoxe non. Se ben se pensa, todos somos criados. Todos menos os que son amos. Hai xente de dúas castes, a que manda e a que é mandada. Levo aquí tan pouco tempo e cantas cousas novas. O landeiro merca e vende gando. É home forte, traballador, e polo mesmo gostalle que os demais traballen. Anda de feira en feira, berra para falar con un como se estivese entre cuxos. Pero non é ruín. Ás veces hasta conta algunha chuscada e cando se ría xéxalle dende a boca un dente dourado. Ten 47 anos, dis que estudou para cura en Santiago e interrompeu os latís para casarse. Dalí a 4 meses morreulle a muller e algunhas vellas entilorias rosman que foi un castigo del Señor. Sabe que se me dá por ler e traime libros. Teño xa 18. Algúns non os entendo ben. O mellor de todos, xa o repasei 4 veces, é o das memorias. O que fala nel ven ser un capitán chamado Smith que conta todo o que lle pasou na guerra. Astra soñei co ele, paréceme que se o atopase no camiño falaríalle. Tamén soño con Pachín e con Lelo, e astra con Eladia. Entre Flora e máis eu facemos quase todo o traballo de fora. Na ceifa veñen xornaleiros. Eu síntome outro, máis forte, como se estivese chegando a home. A roupa vaime quedando pequena. Flora fíxome esquecer algo a Eladia, aunque con Flora sinto unha cousa diferente. Ganas de abrazala ou de darlle un lapote nas nádegas como fai ás veces o landeiro. Un día no monte puxámonos a enredar mentras botábamos molime no carro e non sei que me pasou. Vinlle as pernas astra a polpa e veuseme un trasviramento os ollos e un ribulir no sangue que me fixeron tremar. Flora ten 20 anos. Sirve na casa do landeiro dende pequena. Dixéronme que dorme algunhas noites co el. A xente sempre dá o peteiro. Tamén din que o amo non lle deixa ter mozo. Se eu fose máis grande. Pero son un rapaz e se lle digo algo rise de min. Celia, miña irmán, venme ver cada mes. Entrou un día no meu cuarto e tiven que bulir a guardar o caderno. Fai 3 domingos tamén veu meu pai. Falamos pouco, díxome que o señor non nos botara, pero co condición de que eu non fose máis pola aldea. E en riba subeunos a renda da casa. Manolito xa voltou, ve dos 2 ollos, pero quedoulle para sempre o sinal na testa. A min doeume ver a meu pai tan serio. Outras veces tiñame contado contos e historias ledas de cando ele era mozo. Pero agora había entre nós unha pedra, o cantazo que lle guindei o neno do señor. Así a todo, se me falara de outra maneira, pediríalle perdón por terlle cuspido por fuxir da casa. Pero todo quedou como estaba. Contoume que a madriña anda outra vez mal dos cadrís e que mamá e a maila tía Carme viránme ver a xiña. Cando xa se iba, deume un papel encartado que sacou do bolso da chaqueta. Era un sobre pequeno, verde. Abrino. Unha carta de Lelo! A primeira carta que recibía na miña vida. O meu amigo lembrouse de me escribir. Cumpreu, non fixo como a Miguel. Pareceume que o sol arraiaba para min sollo, e que unha música de paxariños me rebolía no peito. Cantas cousas contaba Lelo. Tamén eu lle dixen moitas na resposta. Faleille da miña fuxida, de Manolito, de Flora. Atopei o fin onde valeirar os meus desacougos, as angurias que me afrixen. Agora non falo comigo mesmo. Contolle a Lelo, o meu amigo, o que antes poñía no caderno. E a vida, mentras haxa correo, ten para min outro cariz. O caderno dareillo a Alberte, o sobrinho do landeiro que estuda en Santiago e escreve libros. Debe ser algo tolo. Apañoume un día no cuarto e non fai máis que pedirmo. Dis que son as miñas memorias. Cousas do Alberte. Tiñamos falado unha noite do capitán Smith e da súa andaina guerreira, pero o caderno, aunque para min val moito, non ten comparanza. Xoroume que non lle amosaría a ninguén. Que o leve.